Política e deporte van da man. Exemplo práctico. 14 anos despois, a San Silvestre de Ponteareas non será o mesmo por culpa dos caprichos do goberno da dereita. Durante máis dunha década, este evento non só foi unha carreira, representou deporte popular, solidariedade, comunidade, e foi posible gracias ao traballo voluntario dun club local, Taninos Runners Ponteareas. Este ano, por primeira vez na historia, non a van a organizar, e non por falta de ganas, senón por falta de respecto institucional. Os atletas e clubs de Ponteareas levan anos exixindo algo moi básico, unha pista de atletismo funcional e homologable, vamos, unha de 400 metros. E que non falamos de caprichos, falamos de necesidades reais, avaladas por máis de 600 sinaturas, movilizacións nas rúas, apoio de atletas profesionais, propostas levadas a pleno. A resposta do goberno, primeiro unha pista inútil de 200 metros e agora un galpón de 60. Como sempre co seu proceder, non contaron cos atletas, non consensuaron e non escoitaron a ningún colectivo local. Cando unha institución ignora sistemáticamente a todos os colectivos do seu pobo, estes tamén poden tomar medidas. E a postura dos taninos foi clara. Se o Concello non conta cos atletas de Ponteareas, eles non organizan probas no Concello. É unha decisión dura, pero é un xesto digno. E fronte a isto, que fai o goberno da dereita? En lugar de facer autocrítica, rectificar e sentarse a falar, o que fan é organizar unilateralmente a San Silvestre, a apropiación dun evento popular, borrando colectivos e sustituindo traballo social por propaganda institucional, sen diálogo, sen respecto aos colectivos, sen escoitar a quen leva anos traballando polo deporte popular. Así non hai democracia, hai imposición e propaganda. E fronte a iso, a organización social, independente e disidente seguirá sendo a única resposta. En PEC dicímolo alto e claro, pista de atletismo sí, pero non así.